Que estoy absolutamente seguro, no necesita presentación. Sin más, porque o tiempo está ahí apremiando, deixo vos con él, coa vos súa palabra, que finalmente será a nosa palabra. Roberto Rivas. Gracias, gracias. Menudo marrón que me metedes aquí. Vaya panda de mariconazos, porque esto es increíble, ¿no? Bueno, para mí es un orgullo que entre todas vos teñades o consenso de que una persona como eu, una persona trabajadora, vou me quitar esto, esto es un poco incómodo, que es esa o que de verdad aúne todos os esforzos de todos nós, non? Que eu penso que creo que nos falta, non? Unirnos, deixar as loitas persoais e colectivas de un lado, traballar todos arreo para... É algo que parecía que non ian privatizar os servicios postais, que tamén están a sufrir unhas condicións laborais indignas. E por suposto, compañeiras e compañeiros, que temos que falar da violencia machista, da violencia contra as mulleres, que provoca un goteo incesante de mortes ano tras ano, que se ningún dos gobernos tome medidas serias e eficaces para evitalas. É unha vergoña. Nesta semana contra a violencia machista exiximos que o goberno faga todo o posible para acabar con esta lacra. Non podemos seguir así. Ningún asesinato machista máis. Levan por diante o medio ambiente. Non lles importa o máis mínimo acabar con animais, plantas e ecosistemas enteiros. Queren facer na costa un muro de cemento e ladrillo, encher o mar de petróleo e estragar o máis prezado que temos que a nosa terra, o noso entorno. Non lles importa levar por diante paraxes naturais únicos, facer minas descomunais e perigosas ou facer autoestradas que destruan paraxes tan importantes como a Ribeira Sacra do Sil. Destruen a natureza e con ela o noso futuro e o da nosa descendencia. Temos un mundo finito e eles están a estragar pensando que poden medrar sen fin, confirmando que non son só criminais, senón que tamén son imbéciles. Imbéciles como pouco e ignorantes, tremendamente ignorantes, con todas as súas letras, porque non se pode chamar de outro xeito a quen destrue o medio no que vive. Temos un paro juvenil do máis de 50% e un presidente do goberno que o considera un bo dato. Temos máis de 6 millóns de parados e nos din que estamos a sair da crise. Sentimos noso vergoña de ter un presidente que engane deste xeito o seu povo. Un presidente indigno e lexítimo, manchado pola corrupción, que chegou ao poder mediante o engano e a mentira. O señor dos ilillos da plastilina. E segue a enganar e a mentir. E non só el, sino todos os que son como a el. Fronte a mentira, fronte a estafa do poder económico, compañeiras, dignidade e revolución. Dignidade e revolución. A estrategia do poder económico é clara. Crean unha crise e a utilizan para que o povo perda dereitos. E cando xa non os teñamos, entón dirán que a crise rematou. Pero esos dereitos nunca voltarán. Non se non loitamos por eles. Se non votamos fora do goberno a toda esta panda de mafiosos, corruptos e ladróns, e se non facemos
que o poder sexa do povo e non das élites económicas. O 22M enchemos as rúas de Madrid para amosar a nosa dignidade. E hoxe estamos aquí, na Praza do Obradoiro, onde traballaban os canteiros, para loitar polo que é noso e para chamar a todas as persoas que loiten con nós para ter pan, traballo e teito. E temos que ser fortes. Temos que ser fortes e traballar unitariamente contra este réxime. Sen fisuras, sen contramanifestacións, sen antepoñer intereses partidistas diante dos intereses sociais, traballando conxuntamente para derrotar o poder económico, que é cruel e despiadado. Estamos a discutir entre nós, mentres o poder desfai todo o que construímos, mentres desfai o país e regala as multinacionais. Cada enfrontamento entre nós, as organizacións sociais e políticas de esquerda, é unha vitoria para o réxime. É moi triste comprobar como algunhas forzas sindicais non están aquí, senón se contramanifestan para perxudicar esta loita. Tamén hai partidos que se poden considerar dos nosos que están de costas fronte ás marchas da dignidade. Pensamos que un erro terrível é dar máis munición ao inimigo, que se atenda abondo. A unidade dános forza. As discusión partidistas fannos débiles. As marchas da dignidade é un movimento de loita unitaria. Esa é a nosa forza. Seguiremos a loitar e a medrar ata derrotar o inimigo. E aquí ninguén sobra, compañeiras, ninguén. E xa para rematar, e o fío deste manifesto, quero aportar algo meu tamén. É o problema de meter aquí un bombeiro, que sempre se pode improvisar algo, non? E vou falar o fío do que falábamos da unidade que temos que ter, dos protagonismos que moitas veces fan feble máis a nosa organización e o noso traballo, non? E vou falar da tecnoloxía del vuelo compartido. Non se lle foi a pinza ao bombeiro, eh? Ainda non. Isto non é meu, é de Eduardo Galeano, que para mí é un dos referentes, un autor uruguayo. E non o vou a traducir, por se hai algún despistado fervente admirador de Gloria Lago ou algún destes, como decir en castelán. E fala de patos. El primer pato que levanta el vuelo abre paso al segundo, que despeja el camino al tercero. Y la energía del tercero alza al cuarto, que ayuda al quinto. Y el impulso del quinto empuja al sexto, que presta viento al séptimo. Cuando se cansa, el pato que hace de punta baja la cola de la bandada y deja su lugar a otro, que sube al vértice de esa V, que los patos dibujan en el aire y todos sin excepción se van turnando, de atrás hacia adelante, y ninguno de ellos se cree superpato por volar delante, ni subpato por marchar detrás. Gracias, compañeras. El Embrade. Lembrade que o día 22 de marzo voltaremos a pedir pan, traballo e teito. E a loita continúa. Ánimo.